Vale, ahora calamos todos. Estoy grabando. Sí, pero eso corto después. A ver. Por que motivo marchaches? Bueno, primeiro vou decir que de galego falo pouco. Moito tempo fora da casa. A pregunta era Por que motivo marchaches de Galicia? por traballo. Entón, encontraches un traballo mellor ou o sitio no que emigraches? Bueno, non sei se mellor, pero fun a Canarias. Vale. Por que decidiches ir ás Islas Canarias? Bue- Ademais de que che deron emprego ali. Bueno, fundamentalmente fun por o empleo. Pero é unha terra que a xente é moi boa, ten un clima moi bo e calidad de vida. Vale. Ademais das Islas Canarias tamén fuches a Madrid, agora mesmo estás en Madrid. Ademais de polo emprego que che deron ali, por que decidiches ir a Madrid? Bueno, Non quedar en Canarias. vale. Bueno, fundamentalmente foi po empleo, pero Madrid penso que ten máis oportunidades, tanto culturales como de traballo. Entonces, hombre, estás na capital. Penso que tes moitas máis cousas, pero vamos, que Vale. fundamentalmente foi o empleo. Vale. Por que non decidiches, despois de tantos anos traballando, volver para aquí? Para Galicia, bueno, primeiro porque sempre va a ser o primeiro o traballo. Sí, sí. Pero Madrid gústame por todas as actividades culturales que ten, porque ten máis medios ao mellor para facer máis cousas, o clima É mellor andar. sí, non chove tanto, aunque se chove que chova. Consideras todo inmigrante? Non me considero ningún emigrante porque sigue sendo o mesmo país, aunque tuvera que traballar fora. Vale. Cando fuches para as Islas Canarias? Foi no ano 1991. A idade de? Tiña 21 anos. Vale. Cando deixaches Canarias atrás e fuches para Madrid? No 2012. Non? 2012. Vale. Por que cambiaches o litoral, é dicir, as islas, o mar e todo isto, para o centro da península? Bueno, primeiro o que che dixen traballo, antes, sí, o traballo. Gústame máis As Palmas, porque o dixen antes, é calidad de vida. Pero bueno, tamén gustábame Madrid, bueno, porque veía que tiña máis facilidades para as cousas culturales, podíame trasladar mellor desde o centro para calquer sitio se quería visitalo, ou para vir para aquí mismamente, é máis fácil. Xa. Que ir en avión ou en barco. Sí, ou que trasladarme, por exemplo, de Sevilla, que non é o mesmo clima, pero é máis parecido ás Palmas. Sí. Si tuveras un problema económico en Madrid ou onde estiveras, de feito que tes aquí a tua familia e todo, o primeiro lugar onde virías sería Galicia ou iríades a máis sitios buscando máis oportunidades de traballo? Home, primeiro lucharía para non ter que para sacarme as castañas do lume eu sola, pero se tuvera que pedir axuda, claro, vería a Galicia onde está a miña familia, porque lóxicamente Xa. eles ayudarían. Vale. Ademais de polo empleo, unha das moitas razóns de ir a Madrid, ademais das oportunidades e todo isto, sería polo turismo e pola capital. Por Sí. ser a capital de España. Sí, bueno, sobre todo por cultura, por turismo, porque tiene muchas cosas para ver. También, yo que sé, es como... Conoces a mucha gente de moitos sitios. Sí.
Xa. Hai moitas cousas, exposicións, museos, o sea, ten moito para ver, Vale. moito. Vale, por que decidiches, ademais de polo empleo, porque si houberas encontrado outro empleo en outro sitio, como dixeches ti loitando, por que non irías po País Vasco onde estaría a tua familia, bueno, unha parte da tua familia? Bueno, Madrid sempre me gustou. Me gustou por todo, por clima, por San Sebastián, o sea, o País Vasco é moi parecido a Galicia. Pois chove. Fai frío. Bueno, frío fai moito en Madrid, o que pasa é que o frío de Madrid é seco, por roupa xa está. Non é como aquí, que sempre é húmedo, sempre tes frío. Non sei, gustame Madrid, collí Madrid en vez do País Vasco porque, non sei, porque me gustaba máis. Me parecía máis interesante. El País Vasco, pues me gusta por lo verde, por las playas, por supuesto, pero Madrid por todo lo demás. Vale, por unha vez que, si por exemplo, poderas encontrar empleo en calquer lugar do mundo, por así decirlo, por que non marcharías fora de España? Por que viñaches para outra cidade de España? Porque penso que España ten de todo. Gústame España, o clima de España, gústame a xente de España. Se pudera escoller, escollería sempre un país mediterráneo. Un Italia, por exemplo, me encanta. Penso que se tuvera que escoller, desde logo, sempre sería en España. Sempre. Porque gústame a xente de España. A forma de ser. Sí, sí. Máis que unha Alemania ou... non sei. Sí. Bueno, outra pregunta. Ti, mentras estabas en España, notaches que había máis inmigrantes en Gran Canarias, en Madrid? Mentras estuve en Canarias... Mentras estuve en Canarias... ¡Abuela, que estamos facendo entrevista! Pero dentro non está. Sí, está ali dentro da habitación. Bueno, caralho, pois un bocadinho pegue. Este, baixo para baixo. E agora tens que cortar isto, e te vale? A ver. Ai, a ver, por onde estaba? En Madrid, en Canarias, por exemplo, había máis inmigrantes en Canarias ou en Madrid? Bueno, os anos que tuve en Canarias había moito emigrante, moito de África. Pero chamame a atención cando vin a vivir a Madrid que había moito emigrante, pero non tanto de África, claro, lógico. Mais, pois, de, por exemplo, Rusia, ou Polonia, ou rumanos, hai moito emigrante. Sí. Chámame a atención. Ou tamén moito sudamericano. O sea que tamén agora mismo penso que hai moito. E como é a capital, Sí, Pues, ainda máis. sí, penso que como he viajado a distintas provincias, penso que Madrid e Barcelona teñen moita xente de fora, moita. Non solamente migrantes do estranxeiro, tamén de mesma España, moita xente que vai a Madrid ou vai a Barcelona. Outra pregunta, cando nas dúas provincias ti notaches que non había máis xente que marchaba por temas económicos ou porque tiña que marchar para outro país? Bueno, claro, a ser Canarias, non? É pequeno. Sí, sí. Entonces hai moita xente que emigra, que marcha dali por tema de traballo, porque a xente que ali fundamentalmente vivese de turismo.
Entonces, moita xente xoven marcha porque non traballan nesas cousas. Teñen uns estudios e marchan fora. E os mesmos estudiantes marchan fora a estudiar porque non hai todo tipo de carreiras que hai pois fora. Entonces, penso que a maioría marcha porque o tipo de traballos que eles buscan non o teñen ali. Entonces, por eso marchan. Madrid se marchan é porque non encontran traballo de lo que ellos quieren, vale? Pero non tanto como en As Palmas. Vale. Respecto ás cidades, notas que hai máis estranxeiros en Madrid por eso, pero tamén podrías notar en Gran Canarias, porque é moi pequeno, entonces parece que hai máis nas grandes cidades, non? Bueno, no, é que en Canarias, como che dixen antes, fundamentalmente vivese sí, de turismo. Entonces, o traballas nese tipo de traballo ou se non vas ali. Quero dicir que un abogado non vai ali. O sea, hai abogados ali, pero son dali, ou a mellor saleulle por algunha cousa, pero un abogado non vai ali. Vale, ou un profesor pode ir, ou incluso, por exemplo, enfermería, pois moita das enfermeiras veñen para fora, veñen aquí a Madrid, Santiago, a Península, non se quedan, non teñen traballo ali, fundamentalmente de traballo é turismo. Entonces, por eso tamén marchan, vale? Non van tanta xente ali porque a non ser que queras traballar de eso. Vale, pois xa está. Bueno, pois moitas gracias. De nada. Non falei moi ben o galego, pero bueno.